Minutos dixeron. É que eu non son así humano. Cantos son 2 minutos? Así. Hai moitas dúas ou moitas poucas dúas. 2 minutos é máis que 3 minutos. Non. Tú tes unha nariz de payaso. Dixeron que en 2 minutos iba a haber unha actuación aquí. 2 minutos, os digo. Tú tes fame? Eu tamén. A ver, a ver. A ti te gusta o peixe? Gusta o peixe? Che vai, o peixe, colle. A comer. O fas con patacas. Ves como a nena xa te soluciona. Xa ten un peixe, xa está comendo un peixe. En un minuto creo que dixéronme que va a haber unha cousa única que nun circo. Señoras e señores, a representación vai comezar. Estades todos preparados? Sí. Creo que nos van a presentar. Bueno, eu creo que xa se presentou. No. Ai, non, non. Dice alguén que son Anxo More, pero non son Anxo More. Anxo More son. Bueno, pois, ves, como xa tedes familiaridade, eu o único que quero dicirvos é que benvidos e benvidas a esta función de Anxo Moure de principio, pero me parece que hai alguén máis por aí atrás, non? Sorpresa. Ah, sorpresa, vale. Estas son actividades previas ao noso festival Este na Rúa de Tía Maseu Teatro. Estamos a traballar para facer actividades para todos os públicos. Onte tuvemos unha no Torrente, adicada a Rosalía de Castro. Hoxe estamos aquí en Caranza e mañá volveremos a estar aquí en Caranza con a escola tamén de Rock School. Eu tampouco non vos quero entreter moito porque vos o que queredes é ver a Anxo Moure. A que sí? Sí. Vale, pois xa está. Entonces eu retírome, vamos dar un aplauso. Neniñas e neniños, primeiro dicirvos a todos boas tardes. Boas tardes. Téñovos que dar un susto pequeno. Neniñas e neniños, eu non son Anxo Moure, eu non son un ser humano. Dame un poquiño de luz para aquí a ver que tal mo fan estos chicos. Mirad como hai que facer, que vamos a aprender a facer teatro. E decimos así: ¡ai, que medo! ¡Ai, que terror! ¡Ai, que susto! Creo que vou chorar. Última actuación teatral. Tédeme que facer moi ben o berro de Munch, que é así. Bueno, de momento sei fatal, eh? Temos que ir máis hasta atrás. Vamos a repetir. Eu non son Anxo Moure, xa o dixe, non son Anxo Moure, eu non son un ser humano. A ver como dicís todos así. ¡Ai, que medo! ¡Ai, que terror! ¡Ai, que susto! Creo que vou chorar. Vamos aí, 4, 3, 2, 1, berro de Munch. Non me vale un jajaja ni non me vale un jejeje, porque eu fun ver o cadro de Munch e non dice nada, jaja ni jejeje. Temos que conseguir un silencio total e absoluto, eh? Último, si non non ven o barqueiro, si non non veñen os contos, si non non ven agua. Estamos preparados? Sí! Eu non son Anxo Moure, eu non son un ser humano. Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que susto! Creo que vou chorar. Ala, se me fastidiou outra vez. Xa se empezan a reír ambas. Última posibilidade, eh. Vámoslle pedir aquí que nos den ponnos aquí unhas poucas luces no público, eh, porque voume fixar quen se está rindo xa. Vou anotar, eh. Última oportunidade desta tarde de teatro, eh. Xa te estás rindo, xa non pode ser. Non vamos poder empezar. Está un músico aí preparado hai un barqueiro, está se nos estropeando todo, eh. Vamos alá. Bueno, aí veñen máis. Temos que esperar a xente máis que ven por aí, vamos dar a oportunidade. Así te relaxas un poquito, vale? Queres un vaso de agua, unha botella de agua? No? Vamos, esto son cosas moi serias, amigos. Estamos falando do auténtico terror. Verdad que tú estás nerviosa? Vamos aí, eh? Que si non, teño un músico esperando en un bar. E como aí intentamos a última vez, eh? Ese niño Sanxo Moura non pudo vir, teño que sustituir eu. Eu non son un ser humano. Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Eu creo que vou chorar. Eu creo que vou chorar. A fastidiamos, eh. Pobre Servando Barreiro, que leva unha hora encima dun... Damos a última oportunidade, non se pode rir nadie, eh. Última oportunidade xa total e absoluta, eh. Si non, non podemos empezar, que non nos pagan nada. Eu non son un ser humano. Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Eu creo que vou chorar. Eu creo que vou chorar. Bueno, aplausos. Señoras e señores, espectáculo mundial, eu son un xacio Hío Martel. Eu son un pobre barqueiro. Todos aplaudindo aí. Que o río se mar. Remando, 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 un pouquiño para diante, outro pouco para atrás. Encontrei con unha fucia e el moi triste está. Porque incendiaran o bosque, lixaran o río, e non para de llorar. Eu fun coa miña máquina todo o lixo alí limpar, e el deu unha cariciña e comezou así a falar. Hola! Chámome Xacia Lubiñas, son a que das caricí. Si o mar queredes amar, si o río queredes cuidar, en vez de lixo tirar, a natureza temos que acariciar. Vamos todos aí aplaudindo. E eu son un pobre barqueiro que o río quere amar, remando, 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 un pouquiño para diante, outro pouco para atrás. Vamos! Eu son un pobre barqueiro que o río quere amar, remando, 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 un pouquiño para diante, outro pouco para atrás. Encontrei con unha xacia. Ah, tamén cun xacio, mirado que está aquí. E ela moi triste está, porque incendiaran o bosque, lixaran o río e tamén o mar. Eu fun con miña barquiña todo o lixo a limpar, e ela ficou contentiña e comezou así a falar. Escoitade que isto é o máis importante. Eu son o Xacio, eu son o Xacio, ela é a Xacia. Si o río queredes cuidar, si o mar queredes amar, si contra as guerras queredes protestar, en vez de insultar e pelexar uns a outros, cariciñas tedes vos que dar. E eu son un pobre barqueiro que o río quere amar, remando, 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 un pouquiño para diante, outro pouco para atrás. Bravo, Servando Barreiro! Remando, remando. Quen quere ser barqueira? Quen quere ser barqueira? Niña, vente tú pa cá, te colle. Chegamos ao río Miño, onde había unha barca tradicional que se chama Batuxo. E no Batuxo ía remando unha barqueira, que además ponte bonita aquí. Ponte bonita, porque hoxe vamos pescar. Súbete este batuxiño, aí ponte de pé, encima del. Mira que vamos poñer guapa. Así. Este cestiño. E me dixo así: señor Xacio, o río está cheo de contos, pero por culpa do lixo, os contos desaparecen. Por favor, vaite alí cara Ferrol, que as nenas e os nenos vanche axudar a pescar un conto. Estades todos preparados? Sí! Eu vou tocar a pandeireta. Dende o mar, dende o río de Portugal, dende o río de Chantada, dende o mar de Ferrol, vai entrar aquí un conto. Atención! Segunda proba da tarde. Vai entrar un conto enriba das vosas cabezas cando o vexades o conto na cesta da barqueira do Batuxo máis laranxa de todos os laranxas, en homenaxe a Carlos Casares, levantades a man e dicides para xa. Estamos todos preparados? Sí. Atención total e absoluta. A ver que levanta esa man. Alto, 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 alto. Increíble. Diches un conto, verdad que sí? Ay, eso que toco mal a pandeireta, verdad que sí? No, é que me confundo. Non me fan. Vamos entonces, a ver, intentámoslo outra vez. Levanta unha man e dice: vale, Xacio, ou tocas fatal a pandeireta ou vimos entrar un conto na cesta de pescar. Pero quero que teñades imaginación, que o teatro é imaginación, eh? Vamos lá, amigos. Eu che que o vin, víchelo tú tamén bonitiña. Non, mirade, un contiño pequeniño. Sabedes que hai que facer cos contos? Os contos hai que comelos, porque alimentan a imaginación. O teatro alimenta a imaginación. A música alimenta a imaginación, pero antes hai que cociñalo. Cociñeiros, collede todos un conto na man, por favor. Cociñeiros, amasade o conto. Cociñeiro, mandade o aire. Recollede. Sal, loureiro, perexil, cocede, cocede, cocede. Comede, comede, comede. E escoitade a historia dun pasariño que se chamaba Vicentiño do Río Miño. E di así, esta cantiga fala do paxaro Vicentiño. Podedes cantar comigo se queredes. Vicentiño, Vicentiño, paxaro do río Miño. Vicentiño, Vicentiño, lévame no teu barquiño, lévame no teu barquiño, lévame a navegar, lévame, Vicentiño, porque a paz quero encontrar. Lévame no teu barquiño, lévame a navegar, lévame, Vicentiño, porque a paz quero encontrar. Todos e todas. Vicentiño, Vicentiño, paxaro do río Miño. Todos. Vicentiño, Vicentiño, lévame. Teu! Bravo, Servando Pasariño! Vicentiño paxaro do río Miño descubriu un día que faltaban as augas do río. Algo acontecera. Semella que o trasno Zaín, o trasno ladrón das augas, enfadado cos seres humanos polas mares negras, enfadado cos seres humanos polo lixo que tiramos e polo bosque que queimamos, agochou as augas nun buraquiño debaixo dunhas penedas e a xente non tiña que beber, a xente non podía cociñar, a xente no mar non se podía bañar e no río non se podía disfrutar, ata que apareceu un vello cantor que lle pediu aos nenos que contaban que os vellos máis vellos de Galicia, sabedes o que facían? Que podedes facer vos? Antes de beber un vaso de auga, despertaban a auga. Se chamaba o despertar da auga. Iban ás fontes, porque se non decía que lle mancaba a barriguiña. Iban ás fontes e despertaban así a auga. E digo, neniñas e neniños, homenaxeando as nosas avós, os nosos avós, a xente que sabía das augas. Nos axudades a despertar as augas para que nos veñan contar contos, sí ou non? Sí! Pois vamos a facer unha serie de exercicios, eh? Primeiro vamos a facer un aplauso nas pernas, nas orellas, no culete, na rodilla, no sei, na punta do dedo do pé, no nariz. Estamos preparados todos para despertar a auga? Con Servando Barreiro. Desperta, pequena auga que naceu na montaña, desperta con este canto que che canta o ser humano. Desperta como fai o atai no mercé da súa naiana, desperta como fai o paxaro pra despertar o mariano. Desperta, pequena auga, que unha historia tes pra contar. Desperta porque a terra tes que ensinarnos a amar. Desperta, pequena auga que naceu na montaña, desperta con este canto que che canta o ser humano. Desperta como fai o atai no ventre da súa naiana, desperta como fai o paxaro pra despertar o mariano. Desperta, pequena auga, que unha historia tes pra contar. Desperta porque a terra tes que ensinarnos a amar. Bravo, Servando. Vamos alá. Exercicio para despertar a auga. Temos aquí un señorito que lo va a facer. Primeiro, despertamos agua cun aplauso. Despertamos a auga batendo no cu, no nariz. Non nadamos despertaba, sigue roncando a pobre auga. A ver, orellas, dedo, cógado, p, p, D, B, B. A ver, veñen todos aí, todos xunto. Facemos orellas, e ahora aí, vamos aí co despertar da auga. Desperta, pequena auga que naceu na montaña, desperta con este canto que che canta o ser humano. Desperta como fai o atai no ventre da súa naiana, desperta como fai o paxaro pra despertar o mariano. Desperta, pequena auga, que unha historia tes pa contar. Desperta porque a terra tes que ensinarnos a amar. Bravo, Servando Barreiro. Moitas grazas. Ao despertar a auga contounos unha historia que ollou alá polas terras do Miño, pero tamén polas terras do mar. Tamén é tempo de homenaxear e é tempo de agradecer. Había unhas señoras que levaban unha cestola na súa cachola. Levaban peixe, levaban uvas, levaban leitugas e cebolas, pero tamén levaban poesías e tenrura. Eu as vin subir dende as terras do Miño a estas terras de Chantada. E seguro que algo viste no peixe. Estades todos preparados? Poñédeme as mans así como si tuveras todos unha cestola na cachola, eh? Así, veña. Vamos a homenaxear. A señora da cestola, da cestola na Movémonos así. cachola, e a señora da cestola na cachola, levaba contos, tamén cantigas, refráns, historias e poesías, sorrisos, soños e amargura, muita fartura no seu cestiño. E a señora, todos, da cestola e todas, Da cestola na cachola, e a señora da cestola na cachola. Cantamos! E a señora da cestola na cachola, e a señora da cestola na cachola, leva xurelos tamén sardiñas, rico peixiño fresco da ría, sorrisos, contos e amarguras, moita fartura no seu cestiño. E a señora da cestola, ¡vamos arriba con cestola na cachola, e a señora da cestola na cachola. Quen é? E a señora da cestola na cachola, e a señora da cestola na cachola. Bravo, Manolo Barreiro. Perdón. A organización pedimos disculpas porque non se debe facer, pero están chamando polo móvil. Por favor, non se deben encender os móviles no teatro. Esto é impresentable. Espera, espérense. Teño en vibración. Dígame, que pasou? Veciños, estánme chamando as árbores do río. Madeira de sobreira, algo aconteceu. Non pode ser. Mentras a señora da cachola, ca cestola na cachola, e os neniños ca cestola na cachola paseaban dentro da cestola. Entrou un monstruo! Pero que teatro é este? Pero que teatro é este? Cando entra un monstruo... Vamos a repetir, saliu fatal, eh? Niños, esto nunca se debe facer no teatro, pero me acaban de chamar polo teléfono móvil nunha árbore de sobreira. Hola, que pasa? Niños, din as árbores do río Miño, din as sobreiras, que mentras estábamos paseando ca señora na cestola, na cachola, entrou dentro do cestiño. Un monstruo! Un terrible monstruo! Un horrible monstruo! Un monstruo viene a verme! Esto copiáronme aí, Bayona, este. Un monstruo viene a verme! Cuidado, dá medo, chavales. Queréis que o quite? Queréis que o quite? Sí! No, peor que un tiburón, chaval. Queréis que o quite, sí ou non? Sí! Pois contad así, contade. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 27, 72, 64. 5.478, 7.825, 15.419. Cando tú chegues co examen de matemáticas cun cerito patatero, te vas a reír tamén, que chulo, eh? Vou dar a última oportunidade. 1, 2, 3. 27, 72, 64. 5.478, 7.825, 15.419. Suspendeu de matemáticas. Xa! Cuidado, chavales, cuidado. Que pasou? Que pasou? Cuidado, chavales! Cuidado, niños! Cuidado, niñas! O monstro do lixo quería ensuciar o río, quería ensuciar o mar. Cada vez que vos pregunte, dicía así: non tires lixo. Como temos que dicir? Non tires lixo. Esvalen o lixo por cálese todo. Vai onde unha erva do barrio de Caranza, de Ferrol. Erva, limpa monstro do lixo que quere ensuciar o mar, que quere ensuciar o río. Como decimos? Non tires lixo. Vaia cómete. Apagado. Que dixo o lume? Non tires lixo. Auga, apaga o lume. Que dixo auga? Non tires lixo. Neniñas e neniños, bebedevos a auga. Que non quere apagar o lume, que non quere queimar o pau, que non quere bater a vaca, que non quere comer a erva, que non quere limpar o mosto, que quere ensuciar o mar de Fene, de Ferrol, o mar de Mugardos, de Muros e o río Miño. A ver como decimos todos. Non tires lixo, non tires lixo, non tires lixo, non tires lixo, non tiro lixo, garda o teu lixo, leva o teu lixo, deixa o río limpo. Non tires lixo, garda o teu lixo, leva o teu lixo, non botes lixo, non botes lixo, non tires lixo, non tires lixo, deixa o río limpo. Amigas, amigos. Aplausos para ese. O teatro sirve para moitas cousas, pero o teatro tamén vos vou ensinar para que sirve. Si vedes a alguén tirando lixo por aí polo parque ou polo mar, como lle vai a decir? Non tires lixo. Pero vamos a facer estilo teatral. Xuntamos, vamos a ver que nos dice mellor, porque eu son ecologista e dices unha persona: "Eh, non tires lixo! Ai, a que se arma a miña veciña querida. Quen eres tú para dicirme que eu non tiro lixo? Xa min xa podo cuidar, ai." Va, pero nós podemos facer teatro. Queres facer teatro? Sí. Unha man con outra. Dicimos así: "Por favor, señor, non tire lixo. Por favor, señora, non tire lixo." Hasta podemos facer chorando, xa verán pasar para os nosos bosques. Por favor, amiguiño, non tire lixo, por favor, por favor, por favor. Porque decimos un, dos, tres, non tire lixo. Non tires lixo, non tires lixo, deixa o río limpo, non tires lixo, leva o teu lixo, guarda o teu lixo e deixa a ría limpa. Vamos chegando! O trasniño pediu perdón e levou o lixo a unha palabra fermosa, fermosa que se chama re, Si, a todos! A reciclar, imos reciclar, imos reciclar, a reciclar. A ver, as papéis e as latas a re, ci. As garrafas, os plásticos a re, ci. O lixo, os restos de comida a compost. Pois aí, A compostar, a compostar, a compostar, a compost. O trasniño pediu perdón e sabedes en que se transformou? No trasniño das apertas. Va, puto. Que culpa ten de ser guapa? Guapo, sí. No, porque ve vestida de árbore como hai que vestir. Vi, no, ama, ve que guapa é, e ven vestida de arborina. Sabedes por qué? Porque escoitei fai moitos anos que unhas curandeiras no río Sil mandaban abrazar as árbores. Entón o que imos facer ahora, imos plantar unha árbore ao carón do río para poderla abrazar. Queredes plantar unha árbore? Sí! Pois vamos aí. Como se planta a nosa arboriña, a nosa arboriña, plántase así. Como se planta? Plántase Todos a así. plantar árbores, señores e señoras. Plántase así. Está ardendo medio Ferrol, por favor. Está ardendo Covas, por favor. Vamos respostar con Ah, nosa arboriña, a ver esa arboriña, nosa arboriña, así, cha, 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 cha. Vamos a regar a nosa arboriña. Así todos regamos. Como se rega a nosa arboriña, a nosa. arboriña, Moito, moito, moito. Régase así, plántase así, régase. Ah, a ver esa arboriña. Nosa arboriña así, cha, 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 cha. Como é que crece a nosa arboriña? Como é que crece a nosa arboriña? A nosa arboriña crece así, plántase así, régase así, crece así. Ah, nosa arboriña así, cha, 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 cha. Como é a primavera? Na primavera florecen as nosas arboriñas. Como florecen? Vamos! Como Pucarianos! florecen a nosa arboriña. A nosa arboriña, ven como florecen. Como florecen? Así, florecen así. Plántase así, régase así, crecen así, florecen así. Ah, ah, nosa arboriña así, cha, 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 pum, cha, cha, pum, cha, cha, pum, cha, cha, pum, cha, cha. Atención, as nosas árbores tamén bailan cando ven o vento, cando sopra o vento. As árbores, a ver, bailamos cada un e cada unha, como bailan as árbores? A ver esas ramas como se moven, así. Bailan así. Bailan así. Moi ben. Ah, nosa arboriña así, cha, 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 cha. E sabedes o que vos lembrar é moi importante. Decía a xente que se curaba se iba a abrazar as árbores ao carón do río. Queredes que vayamos todos a abrazar un árbore? A ver, abrazos ás árbores, a ver como abrazamos así. Un piñeiro imos abrazar, sí. Un salgueiro imos abrazar, un sabugueiro imos abrazar, un loureiro imos abrazar. Abrazos, abrazos a todas as árbores, grandes, pequenas, diminutas, xigantes. Abrazos, abrazos, e que imos dar? Grazas a elas podemos respirar. Abrazos, abrazos a todas as árbores, grandes, pequenas, diminutas, xigantes. Abrazos, abrazos, e que imos dar? Grazas a elas podemos... Que podemos facer? A ver como respiramos. Respirar. Así, amigas, amigos, máis que nunca, e digo de verdad, e digo de corazón, e digo como actor, e digo como contacontos, levamos Están na saída moitos anos loitando contra os incendios. Estamos no mes de abril, está ardendo Ferrol, está ardendo moitos lugares de Galicia, e as árbores temos que abrazar, as árbores temos que abrazar para poder defender. E nos vamos ao mar estábamos no río, vamos facer unha longa viaxe dende o lazo río Miño, en Limia, ata o lugar de Ferrol. Agarrados aí. Vamos a decir nomes de lugares, eh? Estamos agarrados aí con música de Barqueriño, vamos aí. Decimos Irimia! Irimia! Meira! Meira! Terra Chá! Terra Chá! Lagoa de Eu son un pobre barqueiro que o mar pelea mal. Remando, seguimos remando, remando, remando un pouquiño para diante, outro pouco para atrás. ¡Bravo! Sí, para irnos despedindo no mar, sabedes quen está? Nas terras de Fisterra, como se chama? Nas terras de Fisterra. Unha señora Estrela Ah, sí. que ten, sabe moito, moito ao mar, creo que se chama Salgadiña. A estrela de Fisterra. Que descubriu as terras Salgadiña. Escoitade. Que quere facer Salgadiña? Necesitamos dous Muy actores pequeñito, importantes. tiene poco. Tú, Salgadiña, vente pa cá, tú, Pasariño, ven. Vamos contar unha historia famosísima, eh? Unha historia de amor. Unha historia que nos lembra esa terrible marea negra que sufriu a nosa terra. Vades chorar, sí. Vades chorar moito, sí. Escoitade. Salgadiña, estrela de Fisterra, era encargada de parar as guerras. Salgadiña paraba as guerras sementando palabras, como se sementan as patacas ou o millo. Collían arcos de xustiza, ferraos de liberdade, os enterraba no fin da terra e nacían inmensos campos de paz. Salgadiña era unha estrela fugaz ou veloz, das que cando alguén pide un desexo, caen dende o ceo para bañarse no mar. Unha nena de Muxía pediu un desexo. Salgadiña foise bañar ao mar cando foi atrapada pola terrible marea negra. Pola horrible marea negra. Salgadiña loitou como loitan as xentes valentes do mar, como loitan as xentes de Ferrol, mesmo como loitan esas que cruzan nunha patera por un prato quente que xantar. Pero nada foi posible. A estreliña fundíase no mar, a súa vida pendía dun fío, ninguén cría na esperanza. Cando no derradeiro segundo, do fondo do mar xurdiu un paxaro cormorán que atou a Salgadiña ao seu corpo, que a levou a lavar na fervenda do río Xallas. La atou na cas algas pardas de Carnota e abrazar os carballos ananos do Monte Pindo. Despois de abrazar as árbores, Salgadiña recuperou a cor e as ganas de vivir. Pero de seguida dixéronlle: Salgadiña, as guerras cruzaron Fisterra, tes que vir paralas. Adeus, meu paxariño, voume parar as guerras. Pero o amor do paxariño foi tan grande que polo día co seu peteiro limpaba a marea negra para que ela non se volvera a envelenar. Pola noite paxariño perseguía a luz da estrela. De tanto limpar a marea negra, de tanto perseguir a luz da estrela, paxariño enfermou. E chegou o frío, díxolle: téñote que levar. Paxariño pechou os ollos e morreu. Pero sabedes o que? Naquel momento, Salgadiña sentiu como se un lóstrego atravesaba seu corpo de luz, baixou as pedras da barca, viu o paxariño e Salgadiña chorou, algo choveu, pero non se rendiu. Podemos rendirnos cando a natureza este en perigo? No. Digámoslo claro. Podemos rendirnos cando o mar este en perigo? No. Digámoslo claro, podemos rendirnos cando o noso bosque está en perigo? No. Pero máis claro, cando o noso amor está en perigo, podemos rendirnos? No. Lembrándose de que ela lle pedían desexos, pediu desexos ao resto das estrelas, as do norte, as do sur, as dos árabes e as dos cristianos, as do fondo do mar, as estrelas de cine. Mesmo a todas as estrelas lle dixeron: que desexo queres, Salgadiña? Que te toca a lotería. Sabedes que era que lle tocaba a lotería? Que vivira o seu paxaro nese intre paxariño abriu os ollos e xa non era un paxaro, era unha estrela. Contan a xente de Fisterra que polas noites se poden ver dúas estrelas. Unha que ten forma de paxaro e outra que para as guerras. Sabedes o que lle dicen as mamás aos seus fillos en Fisterra? Sabedes o que vos dicimos nós pa despedir? Por favor, por favor, por favor, non tiredes lixo ao mar, nin ao río, nin ao bosque. Non vaya a ser que as estrelas que paran as guerras, cando algún de vos pide un desexo e caen dende o ceo pa bañarse no mar de Ferrol, se vayan a envelenar e retornen á nosa terra eso que son as malditas guerras. E aí vai a cantiga da Salgadiña con Bosco. Salgadiña era unha estrela que naceu no ceo e. Creceu até o mar. Salgadiña era unha estrela que naceu lá no ceo e desceu até o mar. Era aquela estrela de Fisterra, salgadiña como a agua do mar. Que decían paraba as guerras, era a estrela da paz. Como era? Salgadiña era unha estrela que naceu lá no ceo e desceu hacia o mar. Todos! Salgadiña era unha estrela que naceu lá no ceo e desceu ao mar. Unha nena pediulle un desexo para todas as guerras parar. Salgadiña atravesou o universo e foi bañarse ao Salgadiña Vamos, abrazos aquí. era unha estrela que naceu lá no ceo e desceu hacia o mar. Salgadiña era unha estrela que naceu lá no ceo e desceu hacia o mar. Vamos, aplausos porque o teatro deste rapaciño. Amigas, para despedirnos, solo podemos pedir unha cousa. Sabedes que pasa? No noso país non chove. No noso país non chove porque hai unha nube que non sabe ler. Así que hoxe vamos conseguir que chova. Estades todos preparados? Escoitad esta historia primeiro. A terra está triste, non chove, non chove, que está a acontecer? A nube Cristina, a carta dos bosques, por culpa do fume do lixo non pudo ler. Socorro, auxilio, un teixo da montaña polos nenos de Ferrol chama. E os neniños, como pasariños, esta poesía cantan. Temos que concentrarnos, eh? Paxariños, abride así. Ai. Despois vamos ter, estamos todos preparados? Tes que dicir pío, pío, pa. Pío, pío, pa. Dame augas, pío, pío, pa. Co cantar das túas bágoas. Pío, pío, pa. Enche ríos, enche fontes. Pío, pío, pa. Cando esvares polos montes. Pío, pío, pa. No. Non cae ningunha gota. Eu vou volverse mal de rock and roll, eh? Guitarras. Pío, pío, pa. Pío, pío, pa. Dame augas, Dame pío, augas, pío, pa. Co cantar das túas bágoas. Pío, pío, pa. Enche ríos, enche fontes. Pío, pío, pa. Cando esvares polos montes. Pío, pío, pa. Sol. Eu non vexo máis de rap. Pío, pío, pa. Pío, pío, pa. Dame augas. Pío, pío, pa. Co cantar das túas bágoas. Pío, pío, pa. Enche ríos, enche fontes. Pío, pío, pa. Cando esvares polos montes. Pío, pío, pa. Sol. Va, folk, folk, o Festival Folk de Ortigueira. Dame augas, pío, pío, pa. Co cantar das túas bágoas. Pío, pío, pa. Enche ríos, enche fontes. Pío, pío, pa. Cando esvares polos montes. Pío, pío, pa. Eu, os únicos íbamos que súbeme la radio. No, en vez de subirme a radio, bájame la lluvia. Pero vamos a ver si se cuando consigue aí. Dame augas, con música. Dame augas, co cantar das túas bágoas, enche ríos, enche fontes, cando esvares polos montes, enche ríos, enche fontes, cando esvares polos montes. E chove, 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 sem parar de chover, porque a nube Cristina aprendeu a ler. E chove, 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 e non para de chover, porque a nube Cristina aprendeu a ler, aprendeu a ler, aprendeu a ler. Bravo, señor Marco! No. Vamos facer todas Falta unha, falta unha. Todos aí. Unha man, un dedo. Paraguas dame augas. Collemos un paraguas vello, pintamos unha poesía, porque van chover contos, porque necesitamos que chovan contos, ternuras, esperanzas, porque queremos que chovan soños, poesías, tenruras, e como chove todo, aí sí que fuerza, e chove, chove, non sei. E chove, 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 non para de chover, porque a nube Cristina aprendeu a ler. E chove, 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 non para de chover, porque a nube Cristina aprendeu a ler, aprendeu a ler, aprendeu a ler. Bravo! Bueno, e para despedirnos, amigas e amiguiños, traemos para cada neno un agasallo, un MP3. Bueno, xa tampouco saben que é un MP3, non te preocupes. Este MP3 trae a música do nacemento do río Miño, está interpretado polo famoso, polo increíble. Me ves axudar tú, que tú tamén trouxeches el e tamén o trouxen el. O famoso Peixe Payaso. Peixe payaso, peixe payaso, peixe payaso, peixe payaso, peixe payaso. Vamos facer unha actuación de mímica no que vamos a cociñar a música do río. Poñed as mans, por favor. Vai ser a ritmo de xoté. Este non se pode escoitar, non pode dicir unha sola palabra, que a música de observando. E máis, vas coller a música, vámola a cociñar, vamos facer mismo. Neniña, tú non queres vir comigo con a nariz? Bonita. Non, poñed as mans, por favor. Por favor. Que non se vos escurra ningunha auguiña. <laughs> Se non deixamos esto empapado. E se enfadan con nós. Aí vai, o río Miño a nacer, fai así, glu, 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 que é un riscadiño así, eh. Estamos preparados para a cociña da música. Mimo todos, eh? Facemos así. Todos os días, os ríos e os mares baten no noso corazón, tamén nos bosques, e hoxe máis que nunca. Están preocupados pola contaminación, polo que lle facemos aos humanos, polo lixo, polos incendios. Timos que escoitar a súa chamada e coller a chave que se chama Imagina, que abre as portas do noso cora, coller un anaco do noso cora, regalarlo á natureza, plantando moitas árbores, Non tirando máis lixo. Pa despedirnos neste cestiño do último cesteiro da Ribeira, o señor Avelino Madera de Salgueiro, aquí queríamos levar os corazóns das nenas e dos nenos dun famoso lugar que se chama Ferrol. Decimos todos así. Chao! Chao! Aí, un pouco máis. Chao! Chao! Cliqui! Cliqui! Riqui! Riqui! Mandade. Oh, mirade, van a acompañar o noso corazón, que é de papel reciclado. Porque si queremos cambiar algo, temos que aprender a reciclar o corazón. Moitas gracias, amigos. Ahora vamos a facer unha especie de pasarúas. Aquí dentro, aí nos ten algunha cantiguiña. Home peixe desta noite, Anxo Moure. Un aplauso para o señor Peixe Moure. Desde as terras de Valadares, o virtuoso do acordeón, o mago da música, o grande Servando. Esas palmas! Vale, vamos todos aí. polo río, así que necesito tres ou tres barqueiriños que se queiran subir aquí, porque imos ir, quen quere subir? Tú sube, bonita. Pequeniños. Que E todo o resto vamos remando. Sube aquí, corazón, tú súbete. Final, ya. Aquí, tú aquí, bonitiño. Aí nos cabe algún barqueiriño máis. Algún barqueiriño, tú vente pa cá, bonita. Todos vamos detrás cantando a cantiga do barqueiriño, eh? Súbete, bonita. Mirando pa elas, tú mirando pa elas. Vamos todos así, veña, todos Eu detrás. son Vamos un todos. pobre barqueiro que o río quere amar. Remando, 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 un poquiño para diante, outro pouco para atrás. Encontrei con unha serea e ela comigo está. Porque incendiaran o bosque, deixaran o río no mar de llorar. Eu fui con miña barquiña Todo o lixo alí limpar. Ela ficou con calmiña, ficou. volta de mar, que se chamaba... Se chamaba Sabeliña Sabelá. Era unha historia. Ai, oh, pero xa non Pois sabes quen é esta nena? Esta nena era unha pequena ademais que quería ser nena e dicía: mamá, papá, quero ser nena. Pero como vas ser nena se es unha pequena? Como te chamas? Nome do río. Sabeliña Sabelá unha penquiña de mar. Vamos aí. Sabeliña Sabelá, filla da horta do pan. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar. Sabeliña Sabelá, filla da horta do mar. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar. Mas como vas ser ti nena si es unha pinguiña de mar? Pero como vas ser nena, Sabeliña Sabelá? Sabeliña Sabelá, filla da horta do mar. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar. Sabeliña Sabelá, filla da horta do mar. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar, e coa area xogar. Sabeliña Sabelá, filla da onda do mar. Os homes quere falar, os homes quere contar. Tedes que coidar o mar. Tedes que cuidar o mar, oh, a ver e deixalo de mancar. Sabeliña Sabelá, filla da onda do mar. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar. Sabeliña Sabelá, filla da onda do mar. Sabeliña quer ser nena e coa area xogar. Gracias tamén a Fina por convidarnos. Que o teatro sirva. E a ti e máis eu teatro. Sempre serviu para cambiar o mundo, pero en este momento ten que servir moito máis. Para moitas máis cousas, a que sí? Que non haxa máis incendios, só se cando veña por aquí. Estamos negros aquí, ademais xa. Pois moitísimas grazas, un forte aplauso para Anxo, para Fernando. E grazas por vir. Que decía Mateo Teatro, moitas grazas por vir. E vémonos mañá ás 8 aquí con unha escola de música, Rock School de Ferrol, que merece a pena tamén vir a velos. Sodes unos grandes artistas. Moitas grazas. Un placer volver a tervos con nós. E parabéns, parabéns pola organización de todo este evento. Moitas gracias.